Para nós, a sustentabilidade non é un discurso, é unha forma de facer cada peza desde o primeiro corte de madeira. A artesanía sostible non é unha etiqueta, é un xeito de traballar. E empeza moito antes de que unha peza chegue ao taller. Empeza na elección da materia prima. Aquí en Atalanta traballamos principalmente con madeiras de proximidade, porque queremos aproveitar os recursos da contorna sen depender de materiais que percorren miles de kilómetros. Moitas veces utilizamos tamén madeiras procedentes de podas ou pezas que non terían cabida noutras industrias e ás que podemos dar unha nova vida. Ademais, intentamos aproveitar ao máximo cada fragmento de madeira, empregando os recortes para facer novas pezas. Non se desperdicia nada. Esa é unha primeira forma de economía circular, pero non termina aí. Tamén a aplicamos no packaging e no xeito no que enviamos as nosas pezas. Protexemos os envíos coas labras que xeramos no torneado, dándolle un uso a este subproducto evitando plásticos. Utilizamos tamén algodón orgánico, materiais reutilizados e solucións pensadas para que a embalaxe poida ter unha nova vida e non se converta en residuo. Porque creemos que o mellor residuo é o que non se xera. Outro pilar moi importante para nós é facer pezas pensadas para durar. A sustentabilidade non ten que ver só con como se produce un obxecto, senón tamén con canto tempo acompaña a quen o usa. Por iso facemos obxectos duradeiros, reparables, coidados nos seus acabados e pensados para un uso real e prolongado. Iso tamén é economía circular. Deseñar para que as cousas duren. No fondo, a nosa proposta baséase en algo moi simple. Aproveitar mellor, desperdiciar menos. Traballar con respeto pola madeira. E entender que facer artesanía tamén é un xeito de propoñer outro modelo de consumo, un máis consciente, máis duradeiro e máis respetuoso. Iso é o que intentamos facer en Atalanta. Iso é, para nós, a artesanía sostible.